Ola, que tal, como están? Nos xa preparados para abrir un novo debate en Correo Televisión. Tocanos hoxe botarlle unha ollada a actualidade local. Estamos nunha semana en que tamén en Compostela, como todo Galicia, eh, choramos, lamentamos a, a devastación, a dor, a preocupación, os danos causados eh, polos incendios eh, destes días. Logo eh, veremos eh, esa imaxe da manifestación que se celebrou o Luns na cidade. De novo, o espírito de nunca máis Nas eh, ruas de Compostela Falaremos de como se explica esa vaga de incendios E de outras cuestións que marcan a actualidade da semana Faremoslo cas catro persoas que me acompañan Moi coñecidas eh, todas na, na cidade A ver se podemos eh, velas a todos E xa presentalos eh, de, un, de un en un eh, Bueno, aquí a miña Aquí están xa todos A miña dereita, Reyes Leis, moi boas Reyes, Boa que tarde, tal? Susana. Que volve tamén os nosos eh, estudios, eh, neste momento empresaria, eh, moi coñecida pues, por moitas cousas, entre outras, por, que foi membro tamén da Corporación Municipal, un placer terte connosco, e, o teu carón, un debutante en os nosos debates, Alex Botello, eh, que se move no ámbito da enxeñería civil e que pertence a Compostela Aberta dende, bueno, pois pues, moito dende fai xa moito moito tempo. Bueno, un placer, eh, terte hoxe. Ese... por invitarme. Nada, pois pues, gracias a ti por vir. E deste outro lado, dous homes moi coñecidos, facía xa tempo que non tiña eu ocasión de velos por aquí, Roberto Pereira, presidente do Grupo Financeiro, moi boas, que tal? Boas tardes. Benvido. Delmiro Prieto, secretario de Santiago Centro, moi boas tamén, Delmiro, que tal? Hola, que tal? Bueno, con moitas cuestións das que falar, logo das obras, Roberto, que sei que estás preocupado. Sí. Logo falaremos diso. Pero por empezar, polo que o tema da semana, os incendios no? e eh... Eh, explicándonos, preguntándonos que foi o que pasou estes días, eh, hai que cambiar a política forestal, eh, hai que actuar ou se pode actuar de alguna maneira contra os terroristas incendiarios dos que falan dende o goberno galego, bueno, estamos todos aínda de alguna maneira tamén sobrecollidos por todo o que pasou estes días, e eh, quero que lembremos esas imaxes da manifestación do, do Luns, eh, Luns pola noite en Compostela, como sucedeu noutras eh, 30 vilas eh, galegas eh, imaxes que recollen eh, recollía a nosa compañeira Sabela Frey ire unha concentración que empezaba na Praza do Outeural, milleiros de persoas na cidade a ver se as podemos ver, se as temos a preparadas. Bueno, pues onde vimos efectivamente moitísima xente, non, pedindo un cambio na política forestal da da Xunta de Galicia, non? E ese mesmo día escoitábamos O presidente Feijó dicindo Galicia está farta dos incendiarios, está farta do terrorismo eh, incendiario, responsabilizando tamén a, a a tramas organizadas ou a persoas eh desta vaga de lumes eh, que causou moitísima desolación e catro vítimas mortais. Desta volta en Compostela eh, salvámonos, non, por decirlo de algunha de alguna maneira, eh pero aí tes reyes, mira, canta canta xente, non? Eh, eh clamando sí. nunca máis, non máis incendios nas ruas da nosa cidade. Pois a verdade é que eu estou de acordo e creo que, es que estamos na mesa en que non queremos ningún que a nosa terra arda. Non? Galicia é coñecida por ser verde e todos queremos que siga sendo así. A min o feito de facer unha manifestación con siglas políticas me parece un momento inadecuado, porque ademais moitos dos que están aí representan siglas que tamén gobernaron a Xunta de Galicia e fixeron exactamente o mesmo que se está a facer ou ainda menos porque non había tantos equipos antiincendios ni tantos brigadistas. Eu creo que te, o que temos que facer é un análise de toda a sociedade en consunto, porque non fai máis que vaiamos pola rúa ou vayamos bueno, pola rúa no rural, no caso, no? e vexamos como están as fincas, non? como están de abandonadas, eu vivo no rural, e a verdade é que hai moitísimas fincas que están deixadas da man. É certo que é unha responsabilidade para a xente que ten que asumir esas herencias eh, xestionar eses montes, pero tamén hai que buscar solucións. E tamén penso que os brigadistas tiñan que ser un corpo eh, que estivera de algún xeito eh, funcionariado, Eh, ligado mh, anualmente o sea, a Xunta de Galicia ou aos equipos que corresponda, e non caer na contratación temporal que nos leva a que os brigadistas teñan estas situacións e que os empresarios teñan intereses, que eso creo que tamén está detrás desta historia e que é algo que nos indigna a todos, pero que creo que temos que buscar unha solución. Por enfiar con unha das cousas que dixeches, eh, o tirón de orellas para todos, non en particular para a Xunta, Crestín. A ver, por aquí, Delmiro, Roberto, Alex. Sí, eu, sobre todo, facendo un alegato a brevedade que nos ha solicitado, suscribiría o que acaba de comentar Reyes, pero iría un poquinho máis longe. Eu creo que antes de apagar os lumes, o que hai é que eh, limpiar os montes. Entón, se si facemos prevención, se si realmente eh, nos empeñamos en que haia brigadas que limpien os montes, se si convertimos o monte en rendible que pode selo, eu penso que eh, este eh, esta lacra que de alguna maneira temos eh, sempre se minimizaría, é a miña opinión. A ver, Alex, ben, eu creo que non debemos analizar o tema dos incendios desde un punto de vista coyuntural ou de ou dun problema de un problemaador de pública, non é un problema que é estrutural do país, é un problema que vimos arrastrando e circunscribilo solamente a un problema conjuntural ou de climático ou de incendiarios nos levarían a dar a unha solución eh, global a este problema, non? E creo que é estrutural porque abarca diferentes diferentes puntos de vista, abarca dende o que ten que ver coa ordenación do territorio, abarca co que ten que ver coa con fixar poboación no rural, ten que ver tamén con diversificar a política forestal, a produción forestal, temos un monocultivo de eucaliptos que debemos modificar e ten que ver coa prevención, que dicía o compañeiro, ten que ver con protexer o noso patrimonio e ten que ver tamén con dotarnos os mellores medios de extinción para que non aconteza o que aconteceu este fin de semana non só en, en, número de, de, de efectivos, tamén en coordinación, que non aconteza como aconteceu esta fin de semana, que incluso o presidente da Xunta, Núñez Fijo, falou de 12 horas de descontrol. Creo que temos que camiñar para solucionar esos problemas estruturais. Mentres falabas estamos vendo estamos vendo aínda imaxes, non, de ese consello da xunta extraordinario, despois do xornada terrible, non, do domingo, estivo tamén Rajoy, non, veo Rajoy xa a Galicia tamén a ministra Tejerina, bueno, aí vemos ese minuto de silencio que que tamén co co alcalde de Vigo e a presidenta da Deputación. Bueno, eh, caras longas porque del miro, claro, non é para menos, non, que acabamos de vivir eh, estes días, non. Así pues lo, que, lo que pasó en este fin de semana fue un auténtico desastre una, una desgracia y yo antes de ir en primer lugar quizás si me gustaría estar a dar un poco las condolencias a, a toda la familia y toda esa gente que vivió en primera persona y que sufrió y que, está, y que sigue sufriendo precisamente los efectos de este desastre y después ya pasando, pasando a otro tema vamos a ver, esto no es una cosa, no es algo nuevo esto se viene repitiendo a lo largo de la historia luego algo hay que no se está haciendo bien o bien que no se está haciendo ¿Cuáles son las causas que lo provocan? Son múltiples y diversas. Pero en los términos en los que se produce hay demasiadas casualidades. Hay, hay tanto incendio, tanto, tanto pirómano eh, suelto por el, por el mundo. Se coordinaron a través de un grupo de WhatsApp para lanzar bengalas en no sé cuántos sitios, en no sé qué, en no sé qué momento, y en un momento puntual y climatológico tan concreto. Hay intereses empresariales detrás de todo esto. Y si seguimos haciendo haciéndonos preguntas, llegamos a un punto en el que yo coincido con lo que decía Reyes, que a lo mejor hay que dejarse de historias y de contratar brigadas para momentos puntuales y épocas del año y tener personal fijo y estable y no solamente apagando incendios sino precisamente haciendo labores para prevenir que se provoquen y lo que está pasando con el monte y el abandono evidentemente actuar actuar y si las personas titulares de ese monte no lo hacen por cualquier motivo la administración tiene que tener competencias para intervenir y hacerlo y después cerrarlo con los interesados de la forma que corresponda pero esto o se le pone coto o si no esto es esto es un desastre que va a seguir teniendo permanencia en el tiempo. Bueno, nesa movilización pedíase tamén a dimisión de, de Feijón ¿no? coreaban ¿no? as persoas que estaban eh, manifestándose pola cidade Bueno, é o que decía antes ¿no? A mí parece me lamentable a utilización política dun de desastre ¿no? Estamos todavía velando as, a esas catro persoas falecidas Intentar sacar rédito de toco político parece -me absolutamente reprochable ¿no? Creo que o que é interesante afondar no problema É ver, por exemplo, como decía Roberto como chegar a facer rendible ese monte galego co, que además o, a parte forestal de Galicia é moi importante para toda España e para toda Europa e facer que esa biomasa da que podamos sacar das limpezas dos montes se rendible nos, nos xere ingresos económicos e faga que as propietarios das fincas estén interesados en explotalas eu creo que a parte das bandeiras creo que non sei se si coincidiremos pero en todo caso non fai ningún favor o monte nin fai ningún favor os galegos que se poña alguén detrás unha bandera a decir eh, que dimita non sei quen, porque en todo caso, como decía antes, hai responsabilidades políticas, algún dos que estaba detrás da bandeira estivo eh, na, no goberno da Xunta de Galicia do bipartito, eh, que os aiban eh? non fixo cousas mellores. Me estás pensando en ¿no? Rubén Cela, claro, por non exemplo, si comentas, digo, ejemplo. pero estamos vendo ministro Tejerina que sí. decía dicía, "Non estamos preparados para lutear contra os incendiarios" e logo eh, piden aquí palabras, supoño que para falar de se había Nesa esa movilización efectivamente xente escondía tras as bandeiras e se si era oportuno ou non pedir demisión non sei que quere desa Alex e del Miro. Bueno, eu creo que eh, non debemos o sea, debemos respectar a voz da xente que sale indignada a rúa e, e recordando o espírito do nunca máis Debemos tamén facer unha diferenciación entre o que é un uso partidario do que é, un, do que é despolitizar a cuestión. É unha cuestión que comentábamos que é estructural do país, non? Entón, temos que analizar as causas de fondo, e son múltiples e diversas. Entón, tes, falar de incendiarios constantemente, intentar culpabilizar a, a sociedade civil, creo que non é o, o camiño polo que decía él. É, é unha cuestión que se repita no trazano, algo estaremos facendo mal. Entón, un pouco de autocrítica sí que debe haber, e tamén sí que ten que haber un chamamento a que se xa tomado como un elemento de país, non un pacto de país, no que analicemos conjuntamente forzas políticas e sociedade civil cales son as causas por un lado e cales deben ser as, solu as solucións porque o que non podemos permitirnos é, sumando máis condolencias que comentaba él, non podemos permitirnos esta, esta debacle ecológica, pero tampouco este país non se pode permitir catro, catro vidas humanas, non? Unha pérdida de catro vidas humanas que é A ver, Demiro, sí, qué... que queres dicir ti? Por que... A bueno, que Hai traer, que tener en cuenta que, máis ou menos, eu creo que todos sabemos un pouco como funciona a política. E entón, eu creo que hai que hacer el caso justo. Porque ahora pasó esto y está pasando bueno, había, esto. había políticos, pero básicamente había ciudadanos. Ahí bueno, en esa movilización sí, sí, que Sí, pero estábamos trasladarlo viendo, al, al, otro, al otro elemento que lo, lo compone también. Hoy, este fin de semana, pasó esto. Vemos estas manifestaciones que están para Yo recuerdo que en el año 2006, creo que fue en el año 2006, cuando de repente ardió Galicia de sur a norte. Eu recuerdo que que creo que tardaron no sé si fueron dos horas en pedir la dimisión del consejero de medio rural de la que era entonces que hacía un mes que había llegado al cargo. Sí, que te crees que está no guión, esto está siempre no quería Forma parte, eso forma parte, es como los incendios. Debe ser también estructural. Por eso yo digo que eso no hay que hacerle caso. No hay que hacerle caso. <laughs> a ver, Roberto, ¿tú qué crees? Como existir, o sea, miña teima, o sea, é tan grande a riqueza eh que ten Galicia no setor forestal. Y é tan grande o valor engadido que pode herar esa industria que solamente tendríamos que eh, pararnos a mirar un pouquiño que fixaron países nórdicos como Finlandia eh, que teñen unha un, un industria forestal o sea que son auténticos líderes e Finlandia non é un, un país cun territorio, o sea que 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 podamos estar tan leixo, digamos, de esas cifras ou, ou de, de do que eles conseguiron, e, o que por eso eu pediría aos políticos outro tipo de reflexión. Reflexionemos en que creo que é o momento oportuno de facer unha ordenación adecuada, aceitada, pensar en que o Monte Limpo pois pode ser rendible que o eucalipto posiblemente que eu suscribo tamén o comentario que facía Alex que creo que, bueno, que ten que empezar a, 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 a deixarse un poquinho de lado porque hai outras madeiras que son moito máis rendibles entonces eu faría esa proposta pensemos en facer un traballo de largo percorrido que seguramente que vai a aportar moitísimo máis valor engadido para toda a sociedade civil Bueno, rapidamente, Alex, a ver, sí, que pasamos a outra cousa. Un apunte pequeno. Eh, Fazer unha reflexión sobre o que aconteceu en Vigo. Non? Eh... o volume no que supostamente, no que é unha cidade, non? Entón, uh -huh. temos que facer un chamamento tamén a parte do que é estritamente forestal ou estritamente uh -huh. dos montes, ao que é o noso planeamento urbanístico, non? Uh -huh. E a unha ordenación de que eh, protexamos os núcleos tanto rurais como urbanos da especies, sobre todo se son especies pirófitas como como eucalipto, non? Entonces aí facer un chamamento tamén a repensar a política de ordenación territorial e urbanística do do noso país, non? Porque... Bueno, pois, pues, levamos eh, 30 anos falando do mesmo sí. e pouco avanzamos, así que hai eh, moitas eh, moita materia pendente. Eh, outro asunto, que noticia estes días na cidade, do que hoxe falaba o alcalde de Santiago, esa polémica entre o goberno local e a familia Franco, bueno, a familia Franco, polémica non ten, porque básicamente Ignora o asunto, no? <laughs> Agora veremos. Eh, as estatuas do mestre Mateo de eh, Abrán e Isaac, eh, propiedade do Concello de Santiago, segundo demostran uns documentos que atoparon ali no, no pazo de Raxoi, e eh, que están en mans da familia Franco. Houve unha petición, un requerimento por parte do Concello, eh, non houve resposta por parte dos Franco, e hoxe dicea, confirmaba efectivamente o alcalde de Santiago, que se está preparando esa demanda que se vai presentar di el o importante non é cando, senón que estea ben traballada para que poida sair adiante. Mirade como, como dicía Martiño Noriega. Bueno, é dicir, non vai dunhos días e levamos eh, anos e anos e décadas, pero o que nos interesa é que este ben armada para que teña garantías de éxito. Non a ese nivel, se si, si, si como agardamos non vai haber resposta, pois pues, o que faremos é iniciar o, o procedimento judicial o presentaremos xurídica, xurídicamente. Bueno, pois pues xa o contaremos, eh, cando se presente esa esa demanda, vale? A pena que o goberno de Compostela verta litigue nos tribunais por esos estatutos cada familia Franco, que pensades? Que non empiece bueno, Reyes, porque xa, xa non xa no, vexo, no, no, que, no no que, que se lanza, que se lanza. Di agora, agora. A ver, adiántate. Creo que é eh, eh, unha sorpresa para todos que realmente eh, se haya, bueno, coñecido que existían esas imaxines en en poder da, da, da familia citada, non? Como non sabíamos isto, Roberto? Claro, por iso digo que é unha sorpresa que dice, o sea, que, bueno, pues que non fora de dominio público. Quedamos parvos. Porque é posible que se si, si se antes, también, pues, se subera coñecido antes, tamén pois se habrían feito algún outro tipo de xestións. Que se produzca agora e se si efectivamente, bueno, pues se demostra que a legalidade... Mira, aí están os documentos, eh, que tomaron, claro, temano, eso eh? Claro, por iso digo, que a legalidade é a que eh, fai eh, o Concello de Santiago propietario, home, pois pues, eh, penso que, bueno, pues, que ten, lóxicamente, todo o sentido que se produzca esa reclamación. ¿no? Bueno, que se devolverá antes, as estatuas ou o, o Pazo de Meirás, sales ti que crees? Mm. Eu creo que, eu creo que as estatuas... Tamén o pedimos a Corporación Municipal, eh? Tambén o pedido. Efectivamente. O sea, sí. Pedimos o sea, ambas as cousas no, nunha moción que se presentou no pleno, non? Eu creo que as estatuas de, de Abraham e Isaac deben, deben voltar a casa, non? Deben voltar a casa Isaac e Abraham. ven por, eh, temos que recordar que son dúas obras do mestre Mateo, dicir, son dúas obras que teñen un gran valor patrimonial, artístico e cultural, e son dúas obras que foron espoliadas, non? O Castillo de Santiago, os documentos que facían referencia, son uns documentos de compra venda onde certifican que son pertenza do Concello, non? Entón, Deben volver a casa, eu creo que si, sí, por dous motivos fundamentais. Unha, por de a cidadanía o que da cidadanía, non? Eu creo que non deben estar non salón nunha casa, sino que deben de estar para disfrute de toda a cidadanía, por exemplo, nun só da catedral. Estes días eu creo que se votaban de menos na exposición do, do mestre Mateo que había na Museo da Catedral. E logo, por outra causa, por outra causa que é unha cuestión de reposición de, da legalidade democrática, por unha cuestión de, de normalidade democrática e por unha cuestión de, de, de principios, de memoria histórica e de, Y de recuperar, eh, o que un espolio, ponerle una normalidad y devolverle el concepto. A ver, sí o no, del Miro de Reyes, ¿se me queda de vos. Naturalmente que sí. <laughs> Vamos a ver, uniéndome a la sorpresa que supone que aquí nadie hubiera hablado de esto y parece que nadie lo sabía. Pues unido a esa sorpresa, si son dos obras de ese nivel y que son propias de quien son, pues es que no ha lugar a que estén donde están y mucho más teniendo en cuenta de la forma que se llevaron. Y yo diría más: no solamente utilizar los procedimientos que correspondan para recuperar y ponerlas en su sitio, sino que a quien las llevó, aplicarles un correctivo serio y que, tuve que por, por, por apropiación indebida de, de haber hecho lo que hicieron. Va a ser complicado, va a ser complicado. <laughs> yo, yo, pues, yo, yo lo que quiero es que se cumpla la ley. Eh, básicamente, yo creo que es lo que tenemos que hacer todos, ¿no? Y velar porque se cumpla la ley y que las cosas estén donde tienen que estar. Eh, más allá de eso, creo que me parece anecdótico que se preocupe el alcalde de Santiago, que, no le, que la catedral no ha echado nunca de menos nada adentro, pero como no entra. Pero que se preocupe por cosas que, que deberían estar en otro sitio, de, de arte sacro. ¿no? Entonces, al final, eh, pues, todos estamos encantados de que vuelvan piezas de arte a donde tienen que estar, pero más allá de esto, yo creo que lo importante es que un alcalde gestione su ciudad. Y se deje de otras cosas que son menos prioritarias. Pues por ejemplo, forma hoy. Esto, esto lo que dice Esto forma parte de la gestión. Sí, sí sin ninguna duda. Pero Delmiro, hoy por ejemplo, lo hablábamos hace un rato, está cayendo una tromba de agua y se estaban las alcantarillas desbordadas. Eso es, eso es gestión pero municipal ¿qué importante que ver, y ¿qué prioritaria? tiene que ver el hacer unas cosas para ah, no hacer otras? Pero es que pero. el problema es que no se están haciendo las otras, Delmiro. ¿Sí? Si se hicieran las otras, yo no iba a decir nada. Pero es que no se están haciendo. Bueno, efectivamente, como de Reyes, bueno, estamos tarde ver, de. están haciendo más las Se están haciendo más de las que muchas veces. Se dice que se están haciendo o que interesa decir que se están haciendo. Hay que ser serios. Ah, bueno, igual tienes información privilegiada. Pues ¿eh? a lo mejor. Es lo que tiene Telegram pues es ahí posible. Dentro. es posible, <laughs> bueno, es posible. A ver, Alex, eh, Roberto, que te hacen también bueno, no, bueno, creo que es completamente compatible eh, ocuparse de la gestión de la ciudad, eh, como se está haciendo en estos momentos. con recuperar para o patrimonio público, o que é do patrimonio público, é dicir, é completamente compatible, poden convivir. Pues, ojalá que lo demuestren. Claro. Nos encantaría. Demóstrase, demóstrase día a día. Dicía el, podemos saír en las alcantarillas. Quería comentar un un dato anecdótico porque decía él, non, de de facer, eh de de facer pagar unha multa, non? No no documento de no documento de compra, no no na cesión que se lle fixo o conde de Xiamonde, creo que era, eh vendeguas a las estatuas o contillero de Santiago por un valor de 60.000 mil pesetas con compromiso de que ficaran la ciudad de Santiago. Sí, no podían salir. No podían salir, pero si salían habría que pagar una multa de 400.000 mil pesetas. Ajá. Entonces sí. es un dato curioso. que ponemos arriba da mesa, non? Bueno, de mí non se nos había dito que pues se viña moi guerreiro, eh? pero creo que tamén, eh, seguramente, eh, estuvo, tuvo oportunidade de leer eh, a escritura que cita a Alex, e eh, por eso fixo mención do tema. Estou, seguro que, está, sabía que había está xogando con ventaxe, está xogando con ventaxe. ¿Eh? Bueno, pois pues, eh, veremos cando hai demanda e xa comentaremos e xa contaremos aquí en, en Correo de Televisión outro asunto do que falamos A semana pasada, eh, recorrente, porque levamos xa uns meses dándolle voltas a esta idea do goberno local de eh, boñer en marcha unha taxa turística, como existen outras eh, cidades europeas. Eh, defende o goberno local, e de feito, presentaba un estudo eh, hai uns días, eh, que se lle encargou o profesor Luis Caramés, em, catedrático da, da USC, pero eh, taxa gravamen reseitado tallantemente pola xunta de Galicia, que non o ve necesario e o ve de, de feito mesmo contraproducente. Reyes, que foi concelleira de turismo nunha etapa anterior, <coughs> con goberno de Partido Popular aquí na cidade, coñeces o tema, seguro que tamén en algún momento sí. estudiaches este, esta cuestión, pregunto vos a todos, necesita Santiago ou faría ben Santiago en implantar unha taxa turística, falaba o profesor cada mes de cantidade de razoable, dicía el un euro per súa noite, Falabase de esa cantidade Necesita Santiago iso En todo caso, unha segunda pregunta Pero imos primeiro cada primeira Pero unha segunda pregunta eh, Hai risco de turismofobia en, en Compostela Ou estamos aínda lonxe de, de ver reaccións Que vimos, por exemplo, en Barcelona Primeiro, taxa turística, sí ou non? Bueno, pues la verdad es que creo que es un tema tremendamente complejo, que no, efectivamente mencioné en el momento en que gestionaba el turismo de las ciudades. Eh, hicimos un pequeño estudio, no, no contratamos a la Universidad de Parafacelo, pero sí que hicimos una consulta y vimos cómo funcionaban otras, otras vilas europeas. ¿no? En el caso de Italia, que está muy, muy, está muy consolidada, eran eh, progresivamente, según las estrellas de hotel, dos, tres, cuatro o cinco euros por noche, ¿no? Es verdad que, falando con gente que gestiona estas ciudades, nos decía que para ellos no va solo el número de turistas, sino que se mantuvo, incluso que siguió subiendo, y que además lo que vieron es que había pues, una percepción de más calidad de turística y además lo importante para nosotros en aquel momento, en aquel análisis que hacíamos, era si se cobra esos descartos por noite estamos a hablar de unos ingresos... Pues no caso de Santiago nos falábamos de 2 euros noite, eh, pues de 3 e 5 millóns de euros, uh -huh. podía supoñer para as arcas municipais, co cal serían moitos cartos para dispoñer, para facer política cultural de alto nivel, que pudera traer turistas de alto nivel, políticas de mantemento da cidade pues, moito mellores, que teríamos máis fondos, pero é certo tamén que non se fixo un estudo nin amplo, nin ...profundo, ni eh, co sector... ...porque no se llegó se a acordar en el momento de crisis... ...tampoco estábamos en esa situación... ...en este momento pues, se está viviendo la situación... ...que se hizo anteriormente, que pasamos como sabéis... ...de seis conexiones internacionales a 18... eso foi xestión que fixemos nos naqueles anos, e está traendo o turismo que está chegando á cidade, eu creo que Galicia está de moda e queremos tamén que hai que intentar chegar a un consenso co sector para falar deste de tema en profundidade sin tomar decisións precipitadas. Bueno, polo que vimos no sector, falos do sector, a Hostelería Compostela ¿Eh? dicía que están, estarían dispostos a abrir ese debate, a abordar o, o asunto, Compostela Monumental viámoslos moi reticentes, non o vían con vos ollos, Santiago Centro del Miro, Santiago, como no, tal, no he emitido ninguna opinión al respecto. Yo, en este sentido, yendo un poco al tema yendo si, y, y de una forma muy rápida, empezando por lo segundo, yo pienso que no, no, no percibo que haya un riesgo de, de esa turismofobia, llamado turismofobia. Sí, es cierto que es algo que es importante también regular y ordenar, porque los problemas siempre es mucho más importante evitarlos que solucionarlos eso yo creo que siempre es siempre más importante no veo ese problema yendo al caso de la tasa turística en al caso de la tasa yo creo que, que efectivamente es algo que se debe que se debe de hablar que se debe de discutir y yo no veo en absoluto nada negativo que, que, que vaya pro, que vaya a proporcionar el hecho de que se establezca es más eh, eh, hablabas ante Reyes de italia italia yo me preguntaría a ver cuál es la ciudad que no la tiene lo primero si alguien cualquiera de vosotros un día decide ir a italia a cualquier ciudad ¿Se plantea ir o no porque resulta que haya una tasa turística de dos euros 1 euro dos cincuenta? Dejémonos de historias. De 60 euros noche a 80 euros noche a 82 no. no. El, problema, el claro. problema no es ese, el problema sería otro en todo caso de que elija un destino otro, pero nunca, sí. nunca esa tasa turística. Y, y si por otra parte vemos que el turismo, el turismo es una fuente de recursos, pero que a la vez también genera, eh, no digamos problemas, pero sí lleva paralelo pues una serie, de, una serie de gastos que va al cabo de todos los contribuyentes. Si eso viene a paliar un poco ese precisamente esa, esa inversión o a promocionar, como muy bien decías Reyes, para desestacionalizar el, el turismo, etcétera, etcétera, bienvenido sea. Y por un euro, dos euros, uno cincuenta o lo que corresponda, no va a dejar nadie de venir a Santiago. Eso que se lo quiten de la cabeza. En todo caso, por introducir otro elemento, decían en de compostela Berta, no es tan importante eso o, o esa tasa como de alguna manera grabaros milleros de personas que vengan a Ciudad en un autobús. aparcan sí. en Xomite 3, fan un percorrido ata o dan unha volta a catedral e marchan, sin consumir absolutamente nada, dicía de feito, dicía na directiva, no? veñen o, o baño eh, sen consumir absolutamente nada. E iso sí que lles preocupa a eles, eh, esa presión que se crea xusto redor da catedral con esa xente que non deixa ningún euro na cidade. Pero é difícil, eh? eso sí que é complicado, no? gravar ese tipo de, de visitantes, sí. mm, un pouco difícil. Ah, bueno, economista igual teng alguma... <laughs> Vamos co tema da de formación profesional. Vamos a ver. Dixeronse dúas cosas moi importantes aquí. Eu vou a recoller eh por unha banda algo que apuntou Reyes e, e, e pola outra algo que eh, acaba de apuntar Delmiro, ¿non? Eh, creo que é eh, mm, mm, un referente que eh, a nivel internacional esta tasa xa, xa a, a haya sido implantada digamos, en, en outros lugares e que funcione e que ademais non mm, se perciba como algo negativo, como xa se, se comentou. Non? Bueno, eso creo que daría folgos para pensar en que, bueno, pues que aquí... Pero hai unha segunda cuestión, que é, digamos, ese punto de vista económico que ti apuntabas agora, Susana, non? E que creo que xa fai un apunte de mirar na súa exposición. Dicir, o mm, turista xenera un gasto para a ciudad que está soportando o ciudadano de aquí. Claro. O sea, quenes estamos pagando os servicios que de alguma maneira van a ser utilizados polos visitantes, polos turistas, pagámoslos nós. Entón, creo que, se si de alguna maneira falamos de equidade, de justicia, non? Pois mm, eh, non tendría que ser mal visto que de alguma maneira eses visitantes axudaran a... Eh, eh, O, o que sería, digamos, o sostenimento de eses servicios que, de unha maneira, eles van a, a, beneficiarse de unha maneira moi directa, non? E, lo de, cando faz este apunte ti de que estes outros visitantes que veñen en bus e que non van a pernoctar e que non van a facer outros... Eh, habría que estudiálo, tamén no, eh, o, o explicaba Reyes na súa exposición, requiere, digamos, seguramente de un análisis, de un detalle, pois, un poquinho eh, máis sofisticado, pero tamén, de alguma maneira, pois, eh, están facendo utilizacións de servicios e, e creo que, xa para rematar e completando eh, este punto de vista económico, eh, os ingresos dos concellos nos últimos anos bueno, pois, han tido un quebranto moi importante, moi serio. E entonces, Creo que é perfectamente eh, eh, lógico que se pense na viabilidade de obter recursos por outras vías. Entón, se aquí temos unha industria, entre comillas, diríamos, que é o turismo, ¿vale? por que non vamos a pensar que o turismo pode aportar tamén unha parte de ingresos importantes ás arcas municipales? E non só, e, e non só desde ese punto de vista, sino que da, um, um, a partir dese de momento en que te dices, oi, estamos recaudando por aquí, pois, pues, 2 millóns, 3 millóns ou 4 millóns, ou os millóns que sean de euros e que vai nos a permitir darlle pois unha oferta cultural, como comentaba Reyes, unha oferta de servicios determinados que ao final o turista o que vai a percibir é que realmente se les está dando eh, un, un trato adecuado a esta pequena aportación con que eles están contribuindo. Non sei sé si se Alex contaba con que houbera de alguna maneira certa unanimidade con isto da taxa turística, eh? pero xa no, que... Non no inventaron a Xa ves que Que na, sabes que na mesa pois pues, eh, o teñen máis ou menos claro. Si, sí, dende logo como comentaba outro día o alcalde o, o debate da taxa, un debate que, que chegou para quedarse, non? Eso creo que temos todos claro e ademais hai consenso na mesa, non? Os o o, o, o turismo é un sector estratégico para esta cidade e teno que seguir sendo no futuro. É, un, é unha fonte de riqueza na actualidade e temos que ver de como facemos de que para que se unha fonte de riqueza no futuro tamén, non? Entonces, nesse sentido a taxa turística eh incorpora unha serie un debate que incorpora unha serie de elementos que teñen que ver co que xa se comentou na mesa, non? Dotar dunha calidade na acollida, dotar dunha serie de de dotamentos ao, ao visitante para que a, a visita a Compostela sexa unha visita de calidade, non? e por outra banda, eh para meter un pouco de de discordancia no debate, eh por un lado está o rigor, non? Co que Compostela Aberta eh, tomou o debate co, co informe do profesor Luis Caramés o que sorprende é a negativa eh, directa e sin ese, sin ese repensamento do que estamos falando coa que acolleu a Xunta de Galicia o tema da taxa que non debemos esquecer que sería a Xunta de Galicia competencia eh, para aplicar, para implementar esa taxa non? e con respecto, para facer un pequeno apunte non con respecto ao tema da, da tipoloxía ah, da tipoloxía do visitante. Sim. Hai unha tipoloxía dun visitante que chega para quedarse tres, catro días, non? A estancia media. E hai unha tipoloxía dese visitante Que... Oxalá, tres, catro días, eh? Sí. Bueno, oxalá. Hai que loitar para que se así, non? Tres, catro días. E esa tipoloxía do visitante que ven, pois, pues, de excursionista, non? Que ven unha tarde e marcha. E como, como abordar ese debate, eu creo que é importante, non? E ademais aí debemos aproveitar os, os fluxos turísticos como unha oportunidade, non? É dicir, eh, o concello de Santiago conta cun cunhas dotacións patrimoniais, museísticas e paisaxísticas que creo que deberíamos por en valor para que esas persoas que chegan eh, evitar ese efecto áncora, non que tenga a catedral e os seus contornos, porque ademais tamén pode, pode, podemos chegar ao punto en que reciban unha experiencia negativa, chegar a un sitio masificado, excesivamente turistificado. Sí. Entonces hai apostar por sitios como o Museo do Pobo Galego, o Santo Domingo de Bonaval, ou que se comentaba outro día neste debate sobre a colegiata de Sar, son elementos a poner en riba da mesa non só para gravar ese excursionista, sino para facer que se quede, non? Bueno, outro debate que é moi bello, que xa non soa a todos, porque o temos dado moitísimas veces nesta mesa, eh, falando de como, de alguma maneira, alongar esa estancia dos visitantes. Sí. Ese é outro reto, eh? Pero segue a ser un reto. Sí, bueno, non é algo a medio plazo nin a, a curto plazo. Non nos empezamos a facer moitas políticas neste sentido, intentando traer turistas que teñen largas estancias, como poden ser os asiáticos, e por eso se fixeron as, os convenios con turques que se perdeu eh, pois, desgraciadamente fai un ano. Pero, por exemplo, eh, facer políticas de culturais era eh, a nosa idea cando se recuperaran os orzamentos eh, a época da crise. E, por suposto, tamén aquel grupo que creamos de traballo cos concellos da contorna de área Santiago de Turismo era para dar máis contidos e ainda dos que ten Santiago para intentar que a xente que queira ir a vista o Pazo de Oca poda facelo estando dende Santiago, dormindo en Santiago, consumindo en Santiago e vindo, pois, eh, que en día o Pazo de Oca di moitísimos outros recursos, o de Faramello, ou moitos outros recursos turísticos eh, naturais que temos na nosa contorna, e que naceu co, ca propia comarca, pero chegou a ter 19 concellos, non? que é unha perna Que actualmente esté abandonado este grupo de trabajo, ¿no? que a mí me trasladan los, los consejeros de los demás consejos. Que además nunca fue eh, un tema político, porque trabajábamos allí todas las fuerzas políticas que estábamos representando turismo de, as, de, de, de esa área. Eh, la verdad es que nunca preguntamos quién era de Ondo Pesó, de, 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 de Benega y demás. Eh, sin embargo, ahora, pues está... en lugar de cada 15 días, reúnese cada 3 meses con sorte, eh, con todo medio decidido. no Una pena. Bueno, sobre esta cuestión, turismofobia, no sé si De Miro se ha dicho que no me risco. E os demais, non sei, non vos pronunciastes eh, ainda Eu creo que non hai en Santiago o Turismo Foi, gracias a Deus, eh? Sí. porque creo que é lamentable En Barcelona o que está a acontecer bueno, Agora xa é outro motivo que te... Pero eu non creo que te xa, Eu creo que en problema. estes bueno. momentos iría eh, o contrario sí. Porque as cifras que estamos tendo de visitantes no. O sea, están crecendo a un ritmo Absolutamente brutal E eso non mm, O sea, non pode eh, dar eh, máis que evidencia de que, de que todavía eh, temos moito percorrido. Bueno, o sea, pues, non nos botemos fora. O mellor o veciño ¿No? da Rúa do Vilar está dicindo, no, no, bueno, no, non sabe o que é ter esta presión no, aquí. Non no nos botemos de, fora. Eu, eu, a, a, a apostaría e suscribiría por esta idea que ti acabas de poner de, de por encima en riba da mesa e que, y que Reyes, bueno, pues eh, eh, acaba de, de, de responder eh, facendo un planteamento serio de que aquí temos que conseguir que o visitante permanezca máis tempo en Compostela. Mm. Eh? Que, que eso é eh, o que realmente vai a xerar aquí que importante, el... Importante que ¿Eh? en ese caso o que acaba de apuntar Alex y que tamén é bastante conocido. Sí. La gente que llega aquí tiene que saber que no solamente existe la catedral. Claro, precisamente. hay que, ofertar, hay que ofertar sí. y dar a conocer precisamente sí. todo lo que pueda Que, dinero. eso, es, claro. eso sí hace que la gente, en lugar de ir de ida y vuelta, este quede un día, quede dos. Mm. Sí. Alex. Eu creo que que ele apuntaba unha cousa interesante, non, con respecto a como como facer para que para que nos quedemos. E é un pouco o que o que comentábamos, non? Santiago ten moito moito que dar ao visitante, moitísimo que dar, non só en cuestións patrimoniais, en patrimoniais estritamente eclesiásticas, sino penso tamén no, no patrimonio rupestre que temos en Villestro, son elementos que temos que dar a coñecer. E hai unha cousa que me que me gustaría comentar, que é o tema de, de, de diversificar a oferta turística, non? de como podemos dar tamén produtos de calidad, de produtos gastronómicos que xeren riqueza na cidade e que se queden. E para rematar, eh, Santiago é unha cidade acollida, está no ADN desta cidade, acoller o visitante, acoller os estudiantes, eu eh, non, non vexo nas rúas ningún tipo de fobia ao visitante. Bueno, pues estades todos de acordo e eu eh, a ver se si algún día temos aquí a veciños eh, da, tamén da zona histórica que de alguna maneira sí que ás veces se queixan non? da presión excesiva que teñen en determinados momentos do, do, ano. É comprensible. É comprensible, Eh, efectivamente. Eh, temos un último asunto. E eh, aquí teño que preguntar ya a Roberto Pereira, porque sei, me consta, <laughs> falamos do libro de Roberto Pereira, da a súa preocupación polas obras que se están a desenvolver ou que están previstas na cidade. Obras importantes, por exemplo, a Intermodal, que pues, non é a que pensamos nun principio pero é a que eh, se pode facer neste momento ou é o que nos din dentro administracións. Temos a ampliación da AP9 en marcha, non? Continúa. Temos, en breve comenzará ese enlace, que xa tamén levamos a nos outra película de fai moito tempo, ese enlace eh, AP9 Cidade da Cultura, tan necesario. Eh, temos o tema do orbital, que tamén, non sei se Roberto ese o que máis se preocupa agora ou, ou por que empezas, porque sei estás eu preocupado. eu estás preocupado. porque todas estas obras que acabas de citar están prácticamente interrelacionadas, vale? Si ti falas da Intermodal, a Intermodal ten que ser unha estación que de alguma maneira vai a colocar aquí en Compostela un montón de veciños que van a vir prácticamente de toda a comunidade autónoma e que temos que conseguir porque eh, a ventaxa do AVE, a, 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 a gran, o gran avance, digamos, que se so pode supoñer, é que vai a medir as distancias perfectamente. A xente sempre sabe, ou vai saber, digamos, de maneira anticipada, canto tempo tarda en vir pois, pues, de Coruña, de Vigo, de Ourense, de Lugo, de onde sea, non? E entón, a partir de aí, eso vai a ser realmente o millor eh, instrumento, a millor ferramenta para potenciar o Aeropuerto Internacional de la né? ¿Eh? Porque é iso que nos demandan sempre, sempre nos están dicindo, un aeropuerto eh internacional, pero que este ben comunicado, porque se si non temos ben comunicado, entonces non nos vale. Eso tamén temos que eh citalo para o enlace orbital que acabas de dicir. As obras de ampliación de AP9 están previstas que rematen prácticamente eh a finales de ano, vale? Eh, están ahora iniciándose, bueno, pois pues, un diría que unha moi pequena parte do enlace orbital, que o único que vai a permitir é que enlacen os que veñen eh do, do sur eh ca autovía do aeroporto. Os demais non van a poder facer eh, esa incorporación e tampouco o enlace que era o previsto vai a permitir o enganche cos polígonos industriais de, de Santiago, e esa era de unha maneira, bueno, pois a nosa reivindicación, porque está moi ben eh, a ampliación da P9 pero eso non é o que realmente provoca eh, os atascos e os cuellos eh, de botella que temos eh, na salida precisamente de ese tramo da, da autopista eso o, o, o que xenera, um, digamos, eses estrangulamentos son o tráfico pesado de vehículos os camións e toda a industria pesada que vai con dirección aos polígonos industriais que se non nos sacamos de aí o atranco sigue aí e entón a maneira de eh, conseguir eh, que eso se solucionase sería que realmente funcionase o orbital porque era o que iba a permitir que ese tráfico todo fuera directamente aos polígonos industriais. E eso non o conseguimos. Bueno. Outro dos aliviaderos para eh, o, o problema que temos precisamente aí de embotellamiento é o enlace que a cidade de cultura porque é o, o que tamén permite digamos, a eh, incorporación hacia o centro eh, da cidade simultáneamente, co cual bueno, seria pues outras das cousas que tamén bueno, pues tendríamos que conseguir queda manera maneira fixera de forma simultánea que as obras que se están a a facer nestes momentos. Por iso a nosa preocupación non é de agora, ti sabe, dicir nos dixémolo eh fai moito tempo, seguímo dicindo porque todavía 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 estaríamos a tempo de que, bueno, de que a eh, completamente si, sí, se hai voluntad, si, sí, se hai voluntad, si, sí, eh, pero claro, o, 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 o a preocupación que temos neste momento é que as obras poden ver e o que único que está previsto en estes momentos é este enlace que acabamos de comentar e non soamente eso, sino que ademais acaba de facer un recorte presupuestario tamén importante e entón, bueno, e, e as promesas do, do ministro actual Eh, pois eran de que se iba a cometer o proxecto, que era eh, algo que estaba contemplado no Ministerio, pero, bueno, os feitos demostran que, que non sei se é que non hai voluntad, non se quere facer, pero as obras non están sen documentar. Bueno, pois pues hai preocupación no o Club Financeiro de, de Santiago e, nada, nos tamén queremos tamén recoller, non? Pois, efectivamente, ese sentir Eh, que tedes te por ali porque levades efectivamente moito tempo loitando por esas infraestructuras nas que nos ximos beneficiar todos eu non sei, pois, na mesa como, como vedes eh, este sí. asunto porque claro, como se soluciona isto? son moitos a pedir e eh, poucos cartos para repartir o, en definitiva, non? nese departamento de fomento que ten tantas cousas en riba da mesa que atender non, pero, eh, permíteme en todo caso sí. que, que faga unha pequena apostilla o uh -huh. que acabas de dicir, porque estas obras Eh, de alguma maneira, eh, estánse a financiar O que é a ampliación precisamente da P9 E o, o, o enlace orbital Entendo que, bueno, pois pues que sería Exactamente a mesma estrutura de financiamento eh, Con un convenio con, con Audasa E dicir que ao final Que nos estamos pagando as obras Somos os usuarios da autopista Cos peaxes correspondientes E dicir, o sea, que tampouco Rizamos eh, o rizo Claro, e dicir, tampouco non está fora do lugar Que fagamos esa reclamación Que fagamos unha reivindicación de unha obra Creo que absolutamente necesaria para a ciudadanía cando encima somos bueno, pues, os usuarios os que eh, financiamos esa estructura ¿no? A ver, rápidamente que temos pouco tempo por aquí Alex eh, Reyes eh, del Miro Eu creo que Compostela arrastra un déficit en certas infraestructuras que ata que as resolvamos non chegaremos a situar a Compostela como unha verdadeira cidade do século XXI, non? Uh -huh. As infraestructuras pendientes eh, son todas conectidas, non? A variante de Aradas, o enlato orbital, eh, ao que ten que ver a conexión co, coa actividade de cultura e a ampliación da P9 e, sobre todo, é importantísimo para que para esa construción da, de Compostela, esa transformación nunha cidade do século XXI, nunha cidade europea, nunha capital de país, é a construción da intermodal. Non? E eu aí creo que están dando pasos moi positivos dende a chegada do novo goberno parte que se desbloqueou ese, ese, ese proxecto de cidade que era esencial, non? Hai, hai que tamén Eh, facer un elogio non? O, o consenso ao que se chegaron entre as tres administracións para, para ese, ese convenio e que vai desbloquear un, un proxecto que, como digo, é un proxecto esencial e de cidade. Eh? A ver, Delmiro e Reyes, Bueno, a verdade é que me gracia graciolón porque as obras da P9 é onde vai que empezaron, no parece que Compostela aberta olvida ese tipo de cousas. Pero, de eh, eh, no caso de Intermodal é curioso tamén que o nombres, porque xustamente foi Compostela aberta que en ten que facer o diseño e que est... levaba tra... pasando do tema bastante tempo ata que chegou un momento que se lle puso encima da mesa que o, o tiraba para diante ou eh, a xunta non podía facer máis. De feito, a xunta tivo que recurrir á lei express que non se recurre habitualmente para poder solventar a casuística. E ademais, Compostela Aberta firma un convenio no que ata que non asa un millón máis de pasaseiros non se vai a cometer, non? O cal que está condicionando esa obra. Sí. Así que me fai moita graza que se diga que grazas a Compostela Aberta, porque justamente creo que son os que están paralizando a situación, non? Pero bueno, Chegado a este punto, a ver, son te obras moi como... importantes sí, yo, para a que... cidade que, que le van pelexando por, a cidade, por elas eh, os colectivos sociais e económicos da cidade moito tempo eh, eh, Fun un testigo tanto de Delmiro como de Roberto en moitos foros pedindo isto para a cidade E vou que cheguen e eh, que se fagan la, no mellor tempo, na mellor forma que o que queremos todos Rápidamente, que teño Del <laughs> que... Miro agarrando Sorprende con a concedeira da anterior corporación no no, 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 anterior... Ai, precisemos, no, dixémoslo no, claro Da anterior corporación Aquí, eh? aquí nesta mesa ven como, como empresaria Ah, bueno, ¡Pum! punto. So, eh, que, que foi concedeiro na anterior corporación fale de que Compostela Aberta bloqueou o proxecto de Intermodal. Cando había un convenio asignado polo bipartito sí, do PSOE de Que facía urbanística. Totalmente, de, no acordo aco ah, vale, totalmente vale, de acordo. Totalmente de acordo que o, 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 o Partido Popular paraliza cando chega ao goberno e é ata 2016-2017 2006, cando se asina un convenio. E ademais todos esos elementos que, es, que le vamos escoitando na prensa últimamente non sobre o tema da pasarela coberta, sobre o tema do, dos pasaseiros, o número de pasaseiros, ceseiros son elementos que nas negociacións que se van producindo eh, entre as tres administracións vanse, vanse derrubando estos esos metros ah. podemos estar contentos estamos avanzando Del ti Chavalaches con políticos de todos los partidos sobre intermodal sobre sí, sí. AP9, sobre todas estas obras y no solamente lo que puede ser mejor el caso de bueno, <coughs> la relación que hemos con Santiago sino también desde el foro cívico que en este caso mm. pues también, te, también el, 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 sí, se, se mueve, sí, se mueve mucho en este campo Ven, también Ven, se mueve mucho en este campo y también tiene una interlocución bastante directa y activa en todas estas en todas estas materias y lógicamente yo creo que es algo que tiene que sumar porque son son, el, son asuntos de ciudad eh, y vamos a dejar los, pol los políticos un no, poco no, por aquel lado. Sea, yo no, yo por aquel, no, político, por aquel por sí, lado yo, allí. Yo, yo pero mira, como no, si político no si ningún si hacemos, no, se claro. Si hacemos un poco de memoria y no, y, y no tan allá, pues yo creo que las cosas hay que analizarlas en los términos en los que se producen. En el caso concreto de la intermodal, cierto es que se desbloqueó ahora. Es así, es así. Pero que en la porque vamos la a ver, la, tren, la, la, la tren, ha no la que no, hacer no, no, han no, no, no No, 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 vamos a ver, estación de autobuses, estación del tren, ave el otro. Dentro, dentro del conjunto, cada claro. cosa en su sitio. Precisamente lo que es tren, ave, estación, fue ahora cuando se leyó el impulso antes, porque hombre... Como anécdota, ¿eh? como anécdota, pero recordaremos cuando se quiere llevar la intermodal a la Bacolla pues Efectivamente. Sería algo. Vamos a ver, vamos a ver. Muy, eh, a, nivel hay, hay que, no, hay, muy a nivel europeo. Vamos a, a poner un poco de cordura. Vamos a poner un poco de cordura las cosas. Sí, sí. Es decir, viene viene, viene, uno de, viene un señor, un viajero de Ribeira, va a la Bacoya para luego venir a, a la Plaza de Galicia. Pues como se hace en París, pues, en el Como se hace en cualquier ciudad sí, civilizada, sí, sí. que los centros neurálgicos del tren están en los centros urbanos. Hay que poner conexión al aeropuerto. Qué bonito urbanos. que ese anime ha tenido que ir despierto. Ahora, efectivamente, sea cual sea la causa, está desbloca, está todo en marcha, bienvenido sea, e yo creo que sí, Porque eso apunta pues, a que en un horizonte muy próximo tendremos esas mismas Pois pues que nos fagan, Roberto Orbital, que precisamos, sí. e non outro, que, no un calo, que, que, es un, magos. que non nos hace coxo, que despido, Álex. Sí, como como un apunte con respecto intermodal, non só so ten que ver co, co, con esa relación que coa nosa so contorna, sino tamén ten que ver eh, o feito de facela no centro da cidade, e esa pasarela de seis metros, e unha rúa, permite conectar ao centro, cos co barrios do sur, e dicir, esa que había na cidade, non? Que coa entrada nos anos 20 das vías do tren a unha cota que é a incorrecta vai permitir que conectemos o centro cos barras do sur e, a, e ese valor que temos que son as brañas do sar, non? Eu creo que Temolo, temolo que deixar eh, Veremos, eh, cando vemos eso xa Creo que dous anos, non? Dous anos creo que ese é o prazo, non? Para que estea lista ponteos, xa ponteos. Esa, ah, esa, eso, generosa. xa, xa Ponhamos xe <laughs> tres Veremola pronto Deixamo, pronto. aquí, eh, de miro Roberto, Alex, eh, Reyes, non nos chegou a nada o tempo Grazas aos catro por vir, como sempre por aceptar o, o, convite Tambén o debutante, eh, eh Nada, animade <laughs> a que volva <laughs> Bueno, e a todos, eh, veixos mañá. Mañá volvemos a falar de, de, actualidade xa cunhas perspectiva un pouco máis eh, galega. e Falaremos tamén do que pasa en eh, Cataluña aquí, como a sempre, agora dos debates en Correo de Televisión. Graciñas pola compañía.